Un día a avoa dun neno faloulle sobre as bruxas verdadeiras. A avoa contoulle que as bruxas eran calvas e que tamén as bruxas secuestraban a nenos e convertíanos en diferentes cousas. Todos os anos hai un congreso de bruxas ao que asisten todas as bruxas do mundo, incluso a gran bruxa. O problema é que ninguén sabe onde é. O neno e a súa avoa terán a mellor aventura da súa vida. Terán un encontro coas bruxas e non será un encontro agradable. As bruxas, de Roald Dahl. Recoméndovos este libro para os que vos guste ler. Eu recomendo este libro porque é moi divertido. Eu recomendo este libro a xente que lle guste a intriga. ¡Maruja! Ai, Dios. E non fai algo coa man, entón... No Tramongolo. De Tramongolo, XXL.